A metade dos falecidos nas estradas ourensás no que levamos de ano eran peóns. Rexistráronse 6 atropelos mortais con vítimas de idade avanzada. Dende a Garda Civil de Tráfico insisten na importancia do uso dos chalecos reflectores. Vea. Sí, especialmente en días chuviosos e escuros como o de hoxe, usar prendas reflectoras pode salvarnos a vida na estrada. O uso do chaleco fainos visible a uns 150 metros de distancia, o que permite que os condutores poidan reaccionar a tempo. A dispersión poboacional e o envellecemento fan que Galicia sexa a comunidade en porcentaxe con maior número de atropelos mortais, unha situación que podería mudar se nos concienciamos da importancia do uso dos chalecos reflectores. Son os usuarios máis vulnerables na estrada, por iso é fundamental que os peóns se fagan visibles. Como reflectante, home, como vexo que é día pleno, os coches eu vexo que en xeral pois non... É obrigatorio leválos en vías interurbanas, é dicir, fora de poboado, entre a posta e a saída do sol, é dicir, en horario no que non hai esas condicións de luminosidade con luz natural, ou en días de condicións climatolóxicas adversas como é hoxe, claramente. Non facelo pode conlevar multas de 80 euros, pero o máis importante é concienciarse de que o chaleco reflector pode salvar a nosa vida. Pois unha persoa que leva un chaleco reflectante pode ser visible nun tramo recto a unha distancia de 150 metros. Estamos pensando que se un vehículo circula a 100 km por hora, pois podería deter a marcha dentro do campo visual. Pola contra, se unha persoa non leva ese chaleco reflectante e viste roupa oscura, esa visibilidade redúcese a 20 metros. Se leva roupa clara, un pouco máis, 40 metros. 6 persoas perderon a vida por atropelos no que nos dan en Ourense, 5 en vías interurbanas, a maior parte de noite. Os falecidos en horario nocturno, ningún deles facía uso do chaleco reflectante. Este ano, especialmente, temos moita incidencia nos peóns atropellados, e moitos deles foron pola causa de non levar o chaleco. Entón, despois, damos isto para que te acordes cando vayas por aí de poñelo para ser visible para os condutores. Moitas gracias. Vale. Solo pasear de noite. Cando solo pasear, pois solo poñerme o peto, pois simplemente para a miña seguridade. A maior parte dos falecidos son xente maior que adoita vestir de escuro. O envellecemento da poboación e a dispersión fan que Galicia sexa a comunidade con máis atropelos mortais en porcentaxe, uns 140 nos últimos 10 anos. Hai moita xente que non usa, que van camiñando por aquí e non usan nada. Hemos ido andando aos Milagros e non o levar, a verdade, Edith. É un peligro. No, claro que é. Un perigo que podemos afastar concienciándonos do seu uso.